Oxe, en conversas con, temos un matrimonio que levan casi 70 anos xuntos, Honorina e José, aquí no Chorlo, en Ollán. Bueno, empezamos. Pepe, o primeiro, cantos anos tes? 97 cumplidos. Moi ben, levades casi 70 anos casados. Entón, o que queríamos saber, como ahora cambiaron moitos tempos, como era antes isto de facerse novio, o sea que todo. Entón, a ver se nos contas un poquinho iso. Pois, foi, acabábamos de vir de licenciado, e fomos tres amigos a un cruceiro que hai en Tabón, que é moi artístico, e fomos ali a mirar, pero a que estaba comigo, o sea que a que eu empecé por unha cría, tiña aí a calcichins, e aí era unha cría. E eu tive para falar con ela, cullín e dixen, agora vou te acompañar. Pero logo volví e empecé outra vez a falar con ela e acompañeina hasta cá, no grupo, hasta cá o a costa de Joián. Miña nai nunca se deitaba enquanto eu non chegaba. E logo os outros decían do Rosal e de por aí que logo desde xuntar novias marchaban a folclore, pero eu non podía ir porque miña nai non se deitaba. E ali, entón era unha chapiña que había ali, pois logo se puxo unha cociña e tal, pero coitada, non sei, mamá, como non se deitaba, quedaba a fiar todos os días. Tinha unha hucha cheia de mazorocas, pero logo os rapaces, tanto o Rosendo como o Javier, eran uns trastes. Estropearon-lhe tudo, coitada muller. Bueno, Pepe, recién licenciado, pois estaba en Tabagón. Como coñecestes ti? Estábamos sentados na festa de Xesolú e íbamos á misa a Plumiñán. A misa, porque senón se viñamos á casa xa non podíamos ir á festa á tarde, porque dos viaxes alá non se podían feir. Levábamos a comida, íbamos á misa e estábamos ali na misa. E logo estábamos na festa, que a festa era a tarde, foi esa tarde a festa, non é como agora que se fan de noite. Estábamos ali, les chegaron ali un bando deles, este, a máis os amigos que tiña, chegaron a beira nosa, onde estábamos sentados. É cousa de mozos. Eu tiña 15 anos, cando empecé, estaba ali, tiña 15 anos. Estábamos ali, eles chegaron ali, empezaron de leria con nós, e nós con eles. E foi onde collemos a conversación. Moi ben. Bueno, entón Pepe de Tabagón e Honorina de Goián. Entón, xa se coñeceron, veña acompañaba de vez en cando, ou ese día acompañou-no hasta a costa de Goián, hasta de Tabagón. E como foi logo a boda? A boda, pois, cando nos casamos, non había que comer. E fixos un cocido aquí na casa, o único cocido, e un arroz dulce e pasou a boda, que non había outra cousa. Bueno, entón, Honorina, eran moitos invitados na boda? Éramos 80 personas. Quen cocinou tanto, aí, tanto cocido para 80 personas? Unha cociñeira que viña a cociñar e foi a que fixo cocido. E ainda houve que ir buscar a sopa a Portugal, que aquí non había. Para faer. Moi ben. Pepe, pola túa edad, entón, eres dunhos poucos que quedan en Goián que vivistes un pouco a guerra, verdad? Sí. Tuve un ano. Un ano na guerra. Por certo,
que tocó un capitán que era más borracho, era más borracho que viño. A mí llamábamos el galeguito porque yo era muy espabilado de escuela, o sea que está. Me llamaba el galeguito. Y los otros compañeros, pues también, tanto Cabo como los otros también, fixaron a causa común conmigo, porque además yo enseñaba allí a muchos que eran analfabetos, además, daba a mí por eso, pero las pulas picaban bien, ¿eh? Bueno, ¿cómo se fai para llevar casi 70 años juntos? Pues no emborrejando uno con otro. ¿Nada más? Nada más. O que dije a él fue él, y lo que dije yo, bien feito está. Y lo que dije él, bien feito estaba. Bueno, pues nos despedimos ya. Muchas gracias, Honorina. Muchas gracias, Pepe, por compartir las vuestras experiencias con nosotros.